Unha muller de 69 anos morreu esta tarde na praia de Lago, en Camariñas. Sufriu unha indisposición grave cando se atopaba na auga. A afectada foi rescatada por outros bañistas que trataron de reanimala sen éxito. As urxencias sanitarias tampouco puideron facer nada por salvarlle a vida. Pasamos dun inverno con rexistros históricos de chuvias á primavera máis seca en case 40 anos. Deste xeito chegamos a unha situación de seca que os expertos aínda non cualifican de crítica. A clave está no que pasa a partir de agora. Se non chove, a seca pode se estender ata o outono. Levar un recordo das vacacións segue sendo case unha tradición. Iso sí, os clásicos imáns e cunchas comparten agora espazo con produtos artesáns, sostibles e con deseño propio. O mercado dos souvenirs evoluciona, pero non perde a esencia. Boas noites. Os niveis dos encoros e dos ríos galegos obrigan xa a limitar a auga en preto de 250 concellos da comunidade. A espera do anunciado cambio de tempo para os próximos días, a escaseza de chuvias ameaza con prolongar a seca. É a consecuencia dun ano que no meteorolóxico está sendo anómalo en Galicia. Era difícil pensar alá por xaneiro que este ia ser un ano de seca en Galicia. A principios de ano choveu un 98% máis do habitual. Unha sucesión de borrascas deixou marcas históricas de precipitacións, pero todo cambiou a partir de febreiro. De repente parou de chover e dende o 19 de febreiro ata hoxe as cantidades medidas son realmente cativas. Son aproximadamente a cuarta parte do que sucede un ano normal. De feito, Galicia rexistrou a primavera climatolóxica máis seca desde o ano 1990. As treboadas de maio compensaron algo a balanza, pero non foi suficiente. Non temos acuíferos profundos que recargan co tempo e despois van soltando a auga. Estamos nunha situación de seca normal, un pouco extrema, vamos a decir, sí, pero estamos moi por encima das reservas críticas que son dos encoros, que son 40%, estamos nos 68%. Por iso, de momento, non se chega a falar de situación crítica. Temos reservas para moitos anos, moitos máis que o que se pensa, e temos unha situación moito mellor que o resto de España. Secas de 2 meses, 3 meses en verán é habitual, non? Pero unha seca tan prolongada de 6 meses, a verdade é que é unha cousa xa rara, non? Todo dependerá do que pase a partir de agora. Se segue sen chover, a seca ameaza con prolongarse ata outono. Precisamente para facer fronte á seca no futuro, a Xunta propón construir máis encoros. A conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, salientou a necesidade de crear máis presas en Galicia para almacenar a auga das chuvias de inverno e aproveitala durante o verán. A conselleira tamén plantexou o estudo das augas subterráneas como un método alternativo de abastecemento para as pequenas poboacións. Lalín vai recuperando a normalidade tralo plan de emerxencia posto en marcha polo Concello despois da caída drástica dos niveis dos depósitos de auga. Agárdase que a situación quede normalizada hoxe. Patricia Vilar. Sí, a suministración recuperouse en primeiro lugar no centro urbán, foi contra o mediodía e despois ao longo da tarde foise restablecendo o servizo tamén nas zonas rurais dende o Concello de Inos, que ás 8 da tarde estaba completamente restablecido o servizo en todo Lalín. Volve a haber no Concello auga da Villa logo dunha crise que comezou na noite do martes e que obrigou o Concello a poñer en marcha un plan de emerxencias que incluiu medidas como o reparto de auga embotellada e tamén a prohibición dos usos non esenciais da auga. Ahora, din dende o consistorio, toca investigar que foi o que motivou ese pico de consumo desorbitado que baleirou os tanques municipais. Nunca, aquí llevo 18 años, nunca había pasado así, de esa forma. Esta é a imaxe que reflicte a gravidade da situación. Camións cisterna cargando auga directamente dun río casi seco. Non había absolutamente nada, ni unha gota, siquiera. Coas reservas baixo mínimos, os veciños tiveron que tirar de manual de supervivencia. E como vos arreglastes? Con garrafas de auga. Indo á fonte e collendo garrafas de auga. Fregar a mão, o que se fai sempre na casa.
O detonante do caos foi un pico de consumo desorbitado d'1,5 millón de litros en poucas horas, que baleirou os tanques municipais. A xente mosqueouse por eso, porque non houve unha aclaración deles. Situación crítica que comezou na tarde-noite do martes e que obrigou ao consistorio a activar un plan de choque urxente con 4 medidas principais. Que solamente unha, non? Sí. Gracias. Reparto de auga embotellada, baixada da presión da rede ao 75%, prohibición do uso para actividades non esenciais e control técnico dos depósitos cada 2 horas. Agora xa sale clara, pero bueno, atrás ainda non me sale clara. Debe ser que ese grifo ainda non funcionou de suficiente. O sector máis castigado a hostalería, hoxe afortunadamente a auga volveu correr polas villas, pero o susto segue no corpo. Aquí o meu compañeiro estaba un pouco nervioso por eso, pola cafetera, por a louza. Viñeron repartindo garrafas de auga e tal, pero bueno, a ver, para os negocios iso non é a solución. O Concello insiste, o consumo debe ser solidario se se queren evitar estes cortes. Hai unha investigación aberta para saber ata onde chega a responsabilidade de Aquadeza, a empresa concesionaria. Son moitos os concellos que están a nota a seca. Outro é o do Campo Lameiro. Alí a falta de auga obrigou a pechar a piscina municipal. Os operarios do concello traballan para encher as reservas de auga e evitar que se produzan cortes. Pechada por seca. Así atopamos hoxe a piscina municipal do Campo Lameiro. Decidimos pechala porque o sistema de limpieza que ten pola depuración é por desborde e ao non poder meterlle auga limpa do depósito, pois non traballa en perfectas condicións. Non poden meterlle máis auga do depósito porque as reservas municipais están baixo mínimos. Algúns mananciais onde capta o Concello secaron e o principal está ao 10%. Sí, este é un dos manantiales máis grandes que é por bombeo e normalmente solía estar ao 80-100% e xa ves pola tal que está un 10, un 15%. Nos concellos veciños de Cuntis e Moraña a situación tampouco é boa. Ambos municipios captan auga do río Umia, cuxo caudal está ao límite. A situación do Umia é alarmante, vamos a ver, porque se seguimos consumindo non só vamos a ter problemas no uso doméstico, senón tamén o vai ter o propio río, que leva moi pouquiña agua neste momento, e vai ser pois un tema tamén ecológico. Por iso, un bando municipal proíbe dende hoxe o uso da rede para piscinas, limpeza de coches, baldeos ou regas de xardíns. O que estamos solicitando á población é que se limite o consumo de auga para uso doméstico e aquelas industrias que os necesitan nos procesos industriales, que tamén lle pedimos que reduciran o consumo, e todas aquelas cousas que sean de primeira necesidade. Piden un uso responsable da auga. Temen que de seguir así haxa que tomar medidas máis drásticas nos concellos que beben do Umia. Unha muller de 69 anos morreu esta tarde na Praia de Lago, en Camariñas, tras sufrir unha indisposición grave que lle impedía saír da auga. A falecida foi rescatada por outros bañistas que se atopaban no areal. Trataron de practicarlle os primeiros auxilios e alertaron o 112. Ata o lugar desplazáronse as urxencias sanitarias que movilizaron un helicóptero medicalizado con base en Santiago. Con todo, non puideron facer nada por salvarlle a vida á muller. Quedou extinguido o incendio de Pontareas. Comezara na tarde do martes na parroquia de Nogueira e finalmente queimou unha superficie de 76 hectáreas de monte con árbores. Na súa extinción chegaron a traballar ata unha dúcia de medios aéreos. A Xunta autoriza a publicación de listas complementarias para cubrir vacantes de bombeiro forestal e xefe de brigada. A medida pretende reforzar a disponibilidade de efectivos durante o período alto risco de incendios. Nas listas estarán as persoas que participaron no proceso selectivo de acceso libre e que non están prestando servizo nin figuran nas listas comuns de contratación. E hai un contador que non deixa de subir este verán, o dos carburantes. Os prezos seguen a alza, coincidindo ademais cos días de maior movimento nas estradas. Hoxe, o litro de gasolina rolda o €70 e o diésel custa 1,83. Parece que o contador non vai a parar nunca. España encadea a 7ª semana consecutiva con subas dos prezos dos carburantes. Hoxe son os máis altos dende abril. As guerras de Ucraína e de Irán bloquean sobre todo a chegada de gasóleo. Sé que ha subido,
mucho, que está subiendo, pero en el entorno en el que estamos de guerras y de petróleo y Hormuz, pues es lo normal. Tamén hai que ter en conta que se van reducindo os descontos nos impostos que aplicará o goberno. Este mes son 10 céntimos por litro. Nada, isto é o plan de integral de resposta que o goberno sacou coas medidas fiscais que afectan aos impostos especiais que se aplican aos hidrocarburos e que o consumidor ten a súa disposición para o seu coñecemento. A suba coincide cunha das épocas con máis desplazamentos do ano. Hai quen poda forrar e quen non. Eu non podo evitar lo que son agente comercial e teño que andar por aí, pero busco onde me sale máis barato. A min o gasoil barato non me gusta. Non sei se é que está ben, que está mal, a mí non me gusta. Intento botar sempre en gasolineras boas, ¿va? Pasa que lo bueno es que aplicamos mucho o intentamos inculcar mucho lo de la conducción preventiva y eso parece que no, pero se nota muchísimo. O sea, el mismo vehículo conducido por distintas personas consume distinta manera. Entonces, la conducción efectiva y la económica aquí se ven resultados. Con todo, os prezos en España seguen por baixo da media europea, pero para ver combustibles realmente baratos habría que buscar no arquivo. Así eran hai 15 anos. Ha elegido usted gasóleo diésel E-Plus Neocet. A xente xa é o que digo, mira pos precios, mira pa nós e compartimos unha sonrisa e decimos, bueno, a ver que ven mañán. Pois mañá xa é oficial, os prezos de referencia subirán un chisco máis, arredor dun céntimo. Canarias e Benidorm son os destinos que prefiren os galegos que poden optar ás viaxes de Imserso. O 14 de setembro todos saberán se poden viaxar con estas tarifas económicas ao lugar elixido. As prazas esgótanse en cuestión de minutos. O 14 de setembro volverán repetirse estas ringleiras para formalizar as viaxes do Imserso. Desta volta son case 900.000 prazas, pero conseguir o destino soñado non é tan doado. Na provincia da Coruña temos 10 minutos para reservar todo, porque en 10 minutos acábanse as plazas. Agora temos, cando empece, temos que ir para saber a onde queremos ir. Agora xa a xente empezará a vir pola oficina e a chamarnos para saber un poquinho máis dos destinos que vai haber este ano. Máis da metade das prazas son para a Península e a cuarta parte para as illas. Delas, case 7.500 a 50 euros e unha porcentaxe para viaxar ca mascota. A maioría da xente maior en Galicia quere calor no outono inverno. Tenerife, Gran Canaria e Lanzarote son os destinos que máis pide a xente, pero os que menos plazas teñen sempre. Benidorm tamén ten moito tirón, pero incluso diría que máis Canarias, porque o clima está máis asegurado. Por aquí, porque en avión dame medo e prefiero un autobús. Pai, mas a miña nai chamalle moita atención Benidorm, a verdad. Se non tampouco non descartan ir así as Baleares. Ao final, a todo o mundo lle queda Palma de Mallorca, que é onde máis plazas vai haber sempre. Cada ano menos establecementos aceptan as tarifas baixas que se lles requiren, pero ainda así hai prazas de praia, natureza, cidades españolas, capitais europeas e citas culturais. O que se despiste queda sen elas. Cada vez máis concellos, pequenos e medianos, apostan polo turismo, un sector que segue medrando e xerando emprego. Daniel ten 21 anos e atende peregrinos e turistas ao pé mesmo do camiño portugués. Sela credenciais, responde dúbidas, dá axuda e explica os recursos que ofrece o Concello de Ames no caseto que abriu este mesmo mes. Vengo solo los veranos, durante el resto del año esto no abre. Habría que ver si a lo mejor como el año que viene es año Xacobeo, a lo mejor pues sí que abre más tiempo, pero por lo general abre solo en temporada alta, que sería pues desde el 15 de junio hasta el 15 de septiembre. Este año, como el caseto abrió hace poco, abrimos en agosto e terminaremos en octubre. O emprego que xeran os que visitan Galicia vai máis aló dos grandes centros turísticos tradicionais. Este albergue vai facer 10 anos e está xestionado por voluntarios. Contratamos persoas que teñen dificultade en encontrar outro traballo, persoas con discapacidade, persoas que por a súa edad non encontran traballo en outro sitio, e tamén nais, principalmente, porque son todas mulleres, ahora mismo son todo mulleres, pois que por motivos teñen que traer os seus fillos a traballar, entonces pois os nenos están por aquí. Tuvemos contratación de rapaces moi novos que estaban estudiando, que lles permitía gañar uns cartos para estudiar.
Vilas pequenas e medianas ven no verán unha porta que se pode abrir máis para crear traballo e tamén oportunidades de negocio para os veciños. E o verán tamén é época de moito cambio de mobiliario. Os servizos de recollida están saturados e compre esperar máis do habitual para desfacerse deses obxectos de gran tamaño. Esta é a imaxe que ninguén quere ver, pero que tristemente se repite nas rúas das cidades e mesmo no rural. Impera a falta de civismo. En Santiago, o 50% das 18.000 recollidas anuais son de pertenzas depositadas directamente na rúa sen previo aviso ao servizo de recollida. Por aviso estamos collendo uns 25 ou 30 diarios. O resto todo é sin aviso. Isto dificulta a organización dos operarios e atrasa un servizo que normalmente é de 24 horas. Nalgúnas cidades, as esperas para a recollida de voluminosos pode demorarse ata máis dunha semana, sobre todo no verán. No verano é máis complicado, porque hai as mudanzas dos estudiantes, sacan dos pisos para renovar, entonces aí é máis complicado. 4 ou 5 días, como moito. Tampouco se poden deixar montañas de lixo. Hai un límite de 4 ou 5 enseres por vivenda. Nos últimos anos, os concellos veñen detectando un aumento na demanda de retirada de voluminosos, o que está obrigando a reforzar os servizos de recollida. Desde o mes de abril, maio, puxemos en marcha un reforzo da recollida de voluminosos e o que conseguimos foi reducir os tempos de espera. En este momento prácticamente non temos avisos pendentes, estáse dando o servizo entre 24 e 48 horas e reducindo tamén o número de queixas que había casi nun 90%. En xeral, a recollida de voluminosos organízase a través do teléfono. Comunicalo previamente, ter unha recollida organizada, coordinada, con ese aviso previo, permite mellorar o funcionamento do servizo, facelo máis eficiente, non sobrecargar o servizo e, sobre todo, pois tamén un aforro ás arcas municipais que, ao final, pagamos entre toda a cidadanía, non? En Ceuta, a policía desaloxou de forma voluntaria centos de inmigrantes da praia do Trampolín para que se instalen en campamentos. Aínda que máis, de medio milleiro, volveron a asentamento ilegal. O goberno insiste no seu plan de trasladar 500 nenas e adolescentes. O PP defende que deben regresar coas súas familias. Foi a primeira hora da mañá cando comezou a operación para desaloxar o asentamento que establecerán na praia ceutí do Trampolín ata 5.000 inmigrantes dos máis de 70.000 que cruzaron a fronteira entre Marrocos e Ceuta na entrada masiva de finais de xullo. Un amplo despregamento da Policía Nacional, Local e Garda Civil indicoulles que recollesen as súas pertenzas e organizounos para trasladalos a dúas das 4 novas instalacións de acollida, diferenzando entre inmigrantes de orixe subsahariana e de orixe magrebí. O obxectivo de separalos é evitar que se produzan enfrontamentos, xa que nos últimos días a policía tivo que intervir en varias liortas. O desprazamento produciuse sen incidentes. Os trasladados accederon a ser reubicados sen amosar oposición. Está previsto que o resto de inmigrantes que permanecen na rúa sexan trasladados a instalacións de acollida nos próximos días. Estamos cumpliendo los plazos. Ya el lunes anunciamos 1.500 plazas de manera inminente. Hoy, jueves, ya están activas 1.800 y próximamente, muy pronto, iremos contando las siguientes plazas en los distintos recursos en los que estamos trabajando. Entre tanto, o Ministerio de Xuventude e Infancia segue adiante co seu plan de trasladar 500 nenas de Ceuta á península. Mentres, o PP insiste, os menores inmigrantes deben regresar coas súas familias. ¿Qué está pasando en Ceuta para que el gobierno quiera sacar de allí a esas 500 niñas? Hay algo que no nos están contando. Y porque lo que dice nuestra ley, lo que dice la Unión Europea y lo que nosotros como Partido Popular estamos defendiendo es que el interés superior del menor es estar con su familia. Tamén a Comisión Europea mantén a expectativa de que todos os inmigrantes que ingresaron en Ceuta a finais de xullo sexan devoltos. A ministra de Igualdade comparecerá o vindeiro 31 de agosto no Congreso para explicar a súa xestión da crise migratoria en Ceuta. Ana Redondo solicitou informar das actuacións do seu departamento despois de que o Partido Popular lle exixira que detallase as medidas tomadas fronte aos delitos sexuais registrados na cidade autónoma. O rei Xoán Carlos ven de perder un dos seus mellores amigos. O empresario armador catalá Josep Cusí faleceu aos 92 anos en Barcelona. Amigo fiel e confidente de don Xoán Carlos dentro e fora do campo de regatas, tal e como podemos ver nestas imaxes no porto de Sanxenxo, no que estivo en numerosas ocasións. De feito, Cusí foi o armador dos diferentes modelos do Bribón nos que competía xunto ao rei ata que enfermou no 2021.
En Granada continúan producíndose réplicas dos tremores de terra que manteñen desaloxados 600 veciños. Confírmase que a Alhambra non sufriu danos estruturais. Unha vez máis, demostrou que está construída a proba de sismos. A Alhambra leva 13 séculos en pé e parece que así vai seguir. Os últimos tremores non lle causaron danos estruturais. A ubicación e os materiais adaptables cos que foi construída agochan o segredo da súa fortaleza. La Alhambra es sismo resistente desde su propio suelo, ¿no? La propia conglomerado Alhambra, la sabica, hace que la Alhambra, cuando haya un terremoto, baile. Análise en profundidade do monumento máis visitado de España só confirma danos menores. Tenemos algunos pequeños daños en las yeserías, pero es muy curioso porque precisamente son las intervenciones más recientes, esas que se han hecho en el siglo XX, las que han generado pequeños desperfectos. Fora do monumento nazarí, noutras zonas de Granada continúan os traballos para asegurar os desperfectos en varios edificios. 600 veciños continúan desaloxados. O regreso ás súas casas está pendente de que os informes técnicos confirmen que o poden facer con seguridade. E a terra acaba de tremer con forza no Perú. Un sismo de magnitude 7,2 sacudiu a rexión andina de Ayacucho. Sentiuse ata en Lima, situada a 650 km do epicentro. Polo de agora non hai noticias de posibles danos. O Perú está situado no coñecido como Cinturón de Fogo do Pacífico, onde se produce o 80% da actividade sísmica mundial. Está pasando que non haya sido... Donald Trump, tralo fracaso militar e diplomático, decláralle a guerra económica a Irán. O presidente dos Estados Unidos anuncia un plan sen precedentes para aumentar a presión económica sobre o país inimigo. Prevé un illamento da súa economía e sancións que, asegura, provocarán o colapso total do réxime. Irán cualifica o anuncio como terrorismo económico e cree que é unha cortina de fume. A OTAN denuncia que un dron naval ruso entrou este xoves no seu espazo aéreo durante un ataque sobre Ucraína. Foi detectado na zona noroeste de Romanía, preto dunha plataforma gasística. As forzas armadas rumanas despregaron 2 avións de combate e un helicóptero para destruir o aparello. Galicia é terra de emigrantes e esta tarde no Concello Ourensán de Esgos celebran a 30ª edición da festa que homenaxea a todos aqueles veciños que un día marcharon en busca dun futuro mellor. Demetrio Morenza. Sí, a moitos deses veciños que emigraron algún día volveron na busca das súas raíces. Outros moitos continúan fora, pero non perden a ocasión para volver nalgúna época do ano aos seus lugares de orixe. Saben moi ben aquí en Esgos que Galicia é unha terra de emigrantes, por iso levan 30 anos celebrando esta xuntanza onde se reúnen veciños, veciñas e moitas desas persoas que están fora, que emigraron e que veñen a pachar estes meses de verán entre os seus para homenaxear e rendir tributo a todas esas persoas que nun momento tiveron que marcharse para buscar un futuro. Grazas, Demetrio. Poucos son os turistas que se resisten a levar un recordo material do seu paso por Galicia. Nas tendas de recordos, os clásicos conviven coas novas propostas, pero hai algúns que co tempo seguen a ser os máis demandados. Constatamos que o mercado dos recordos segue vivo. Para mais tarde também podermos nós relembrar os momentos que passámos aqui e também partilhá-los com os nossos amigos e com a família. La gente sigue comprando muchísimo, es algo que nos reclaman un montón. Esta tienda lleva más de 40 años, sabiendo un poco lo que a la gente le apetece y de tener variedad, sobre todo variedad. Hay clásicos que no fallan. Sí que es cierto que el imán es algo que la gente siempre quiere dejar ahí en su nevera, registrado que ha venido. Os clásicos populares permanecen, porén o sector evolucionou cos tempos. Como un museo prácticamente esta tienda. Todo lo natural. Tenemos que empezar a valorar todo lo que tenemos en el planeta y ahora estamos muy sensibilizados. En cuanto a diseño e ilustración, creo que ha habido muchísimo recorrido hasta ahora, un tipo de producto un poquito menos convencional, mucho más original. Micropuzzles, pementos convertidos en caramelos, infusións, artesanía ou ilustracións. E mellor se falan galego. Es en gallego, que también pues, la gente le llama mucho la atención, sobre todo cuando le cuentas un poco el significado. Turismo nacional ou internacional, todos pican nos recordos, pero uns máis ca outros. Os americanos. Los cruceristas, sí, parece que para ahí el autobús y entran todos.
hai oferta para materializalos, aínda que en realidade é imposible borrar os recordos de Galicia da mente e do corazón. E que poucos marchan de Galicia sen levar un anaquiño dela para casa. Ben, nos marchamos xa. Moitas grazas por acompañarnos. Que pasen unha boa noite.